sabíamos que nos íamos xogar bastante directo, era por protegernos un poquinho máis e que Breixo pudera ir máis ás disputas desde o sector central. Vimos que eles despois cambiaron de sistema e nos estaban generando moitos problemas no segundo balón e cambiámonos a igualar a 4-4-2 tamén. Creo que a partir de aí empezamos a generar bastante máis a partir do minuto 30-35. Creo que o partido estuvo aí neses últimos 15 minutos da primeira parte, que sí que metemos ritmo, conseguimos meter dous goles e despois na segunda parte pois salimos máis conservadores, pero en calquer contra víase que podíamos matar o partido antes. Creo que nestes campos vamos a generar 6 ocasións de gol como moito e hai que metelas, e se perdonas ao final acabas sufrindo. Foi un golpe, por suerte para el foi un golpe, a mala sorte tuvo a Rucho, que é unha entrada moi temeraria, e de aquí que se recupere canto antes e moita sorte. Sí, a ver, é difícil ganar en cualquier campo, creo que hai 6-7 equipos que luchamos por estar aí entre os 3 primeiros. O caso é facer colchón para cando veñan mal dadas, que van a vir seguro, pero bueno, nós estamos fortes e creo que vamos a estar aí hasta o final. Creo que o equipo cada vez é máis solvente e cada vez temos máis balón cando podemos. É unha última, a ver se temos oportunidade de falar pola semana, pero ben o velle, non fai falta explicar que é un partido especial, non? Sí, eu veñen novo, pero bueno, sei o que pasou o ano pasado, que vai ser un partido especial por o que sucedeu, e bueno, intentaremos sacalo da mellor maneira posible, e na casa temos que ser igual de fortes que estamos sendo fora, non?